2.000 novas liñas de transporte público estarán operativas a partir do mes de agosto en toda Galicia. Trátase dunha nova fase do ambicioso plan de transporte da Xunta, que segue a apostar polo autobús compartido entre escolares e poboación xeral e polo bus a demanda, que funcionará só se recibe unha chamada de algún usuario. Segue a mesma filosofía que a do ano 2017, apostando pola modalidade do bus compartido, apostando pola modalidade de autobús a demanda, blindando o que é sagrado, que son os escolares, e, polo tanto, horarios e rutas dos escolares son prioritarias, e en todas cada unha das liñas de bus compartido unha monitora acompañante, implantar unha tarifa igualitaria. Estamos a falar dun transporte igualitario en toda Galicia. A convivencia entre escolares e usuarios maiores dende que se implantou o autobús compartido en 2017 non causou ningún problema. Non nos importaba que os nenos, que os maiores viñeran ao transporte escolar, pero que o que non queríamos é que os nenos foran ao transporte regular, non? O sea, que o prioritario fora o transporte escolar e que a organización dese transporte fora o que marcara todo. Bueno, non está habendo ningún problema en ese sentido. Esta modalidade foi utilizada por 300.000 persoas ata o momento. A idea do transporte en Galicia en xeral non parece mala. Vivimos en Padrón, entonces cada vez que tenemos que venir es el autobús. Además tenemos dos líneas que podemos coger desde allí. Unha segunda fase poñerá en marcha novas rutas de cara a final de ano.